Cando se apague o semáforo, darase a saída. Aí temos os pilotos como suben as revolucións do vehículo para tratar de coller unha boa posición no final da reta. Aí o temos. Vamos a ver como Joao Agra. Vamos a ver, saída limpa, sin problemas. Vamos a ver cómo se